falaremos de outros asuntos con dos coordinadores das categorías base do Clube Cullerdense. Álex Seijo, que tal? Boas tardes. Hola, boas tardes, que tal? Que tal? Bueno, imagino que xa esta fin de semana máis ou menos normal despois dese descanso habitual en Nadal e de que, ademais, a pasada fin de semana tamén debido ao temporal, algún partido que outro tivo que ser aprazado. Sí, nada, xa estamos outra vez de volta, xa a fin de semana pasado xa hubo encontros tamén. Sí, deuse a casualidade de que por estas condicións de temporais, pois nada, nesta ocasión só tivemos que aprazar un partido fora da casa, un viaxe a Cañiza co Xuvenil Femenino Prata, onde pois as condicións meteorolóxicas non eran moi boas, había moita neve no camiño. De feito nos chamaron desde o clube de Cañiza, que agora dicemos moito, que estaban ali con cadeas, entón era inviable que fóramos a Cañiza. Entón nada, xogaremos esta fin de semana, este sábado ás 4 da tarde, e así xa que non xoga o Xuvenil Femenino nesta xornada, pois aproveitamos e sacamos este partido xa aprazado, e así non se acumulan de cara a outros fines de semana, que como xa ves, pois temos un repertorio grande de encontros. Bueno, ainda hubo sorte de que únicamente se tivera que aplazar un partido de todos os que se disputan ao longo da fin de semana. Sí, de feito, bueno, hubo aí algún clube que tivo que aplazar máis, ou nós, como tivemos moitos partidos na casa, outros eran cerquiña, pois non tivemos ese problema, ou había esas zonas onde non había perigo. De feito, a Federación Galega, sempre en contacto coa Axencia de Meteoroloxía de emerxencias aquí en Galicia, pois tiveron un pequeno protocolo e ensinaronos pois as zonas afectadas onde podían ser onde podía haber dificultades nos desplazamentos. Nos deu a posibilidade de que se nesas zonas onde había esa alerta naranxa por neve ou por calquer circunstancia, pois teñamos o permiso de poder aprazalo. Bueno, pois neste caso pois moi ben, porque a verdade é que aquí no clube se podemos non aplazar os encontros, a non ser que sea unha emerxencia total, pois imos seguir adiante, porque senón logo acumúlanse e con todos os encontros que temos faise complicado esa organización. É mellor sempre estar al día porque con tantos partidos e con poucas datas libres é sempre complicado buscar aí un pequeno oco para xogalo. Aparte das categorías base que volven con esa Liga Ouro Prata, tamén comentar que o sénior masculino recibirá esta fin de semana, de feito mañá sábado en Tarrío, a visita do Atlético Novas, o conxunto de Rosal. A ver se chega esa 11ª victoria na pasada fin de semana en ese desplazamento a Canarias, que por certo o partido foi o venres, como xa comentábamos esta semana anterior aquí en estes micrófonos, volvía de vacío o sénior masculino. Sí, un partido moi complicado, sempre as viaxes a Canarias non levas todos os efectivos, bueno, a verdade é que o Galda foi moi superior dende o inicio do encontro ata o final. Só nalgún momento o Culleredo puido aproximarse ao marcador e poder quedar esas dúbidas, pero pronto quizáis o Galda reaccionou e conseguiu dominar o xogo en todas as facetas do encontro, non? Tanto a nivel defensivo como ofensivo. Bueno, agora temos outro reto, xogamos contra o primeiro clasificado, que non perdeu e nin empatou ningún encontro, todos os encontros contase con victorias, é o máximo favorito, é o rival que todos queren gañar a hoxe en día, así que nada, o equipo está de estar moi ben, teñen esa motivación, evidentemente, aínda que con quizás alguna pequena baixa que imos ter moi importante na primeira liña, pero bueno, nada, son cousas do deporte que soen pasar, e nada, pois intentar conseguir a primeira, xa non a victoria, senón conseguir a primeira derrota do líder, non? Que sería un aspecto motivacional moi grande cara ao equipo. O sea que, bueno, estamos simplemente a 3 puntiños prácticamente, a 5 puntos do terceiro clasificado, a 1 do cuarto clasificado. Entón, nada, as cousas están moi pretas, a plantilla, o plantel
ten ese coñecemento, así que a ver se poden realizar un bon encontro, competir este encontro que vai ser moi complicado, pero bueno, aí estamos, o equipo é consciente con que se enfrenta, está preparando o encontro da mellor maneira posible esta semana con Fernando. Bueno, a verdade é que hai que ser inconformista, de feito, neste equipo así o é, pero estar aí xa con 10 victorias no que vai de campeonato o ano pasado, con esa mesma situación, a verdade é que calquera dos integrantes do clube, imagino, que asinaría sin pensalo moito. Sí, claro, evidentemente, calquer clube de Primeira Nacional, a non ser que teñan un plantel de favoritismos, calquer plantel de Primeira Nacional firmaría ter 20 puntos a esta altura de tempada, onde son 20 puntos que puderon ser moitos máis, pero bueno, esto é deporte, despois gañas de un partido que non teñes que ganar e a veces perdes de dous cando estás gañando todo durante 50 minutos. Bueno, son cosas do deporte, así é o balonmán tamén, pero bueno, a temporada de momento está sendo magnífica, o club, o equipo está, a pesar de las derrotas, que normal, telas, o equipo está competindo todos os encontros, non é como fai 2 anos, ou incluso en moitos momentos do ano pasado, non. O club, o equipo está competindo todos os encontros, todos. Podemos perder de 5 goles, podemos gañar de 2 ou de 6, pero o plantel está capacitado agora mesmo e ten unha mentalidade competidora desde o minuto 1 ao 60. Da igual o equipo que este en fronte. Iso o están demostrando en cada xornada, vese en cada encontro. Así que moi contento, a afición moi contenta, o clube moi contento con o primeiro equipo do senior, así que nada, a seguir intentando sumar, que é o que nos toca partido, e logo xa ao final de temporada farase un balance xeral da tempada. Pois iso é importante, poder loitar e pelexar calquera partido, todos os encontros, independentemente de cal sexa o rival. Voltando, por certo, a esas categorías de base, tamén confirmar que temos de novo a un xogador do clube, a Teo Gómez, que está convocado para acudir a esas xornadas de tecnificación nacional que se van a disputar agora, xa a principios de febreiro. Pois sí, é unha noticia moi boa para o clube, moi boa para Teo, moi boa para a familia, evidentemente. Teo é un xogador que leva dende pre-benxamín no clube. Eu recordo que eu empecé a entrenar ali no colexio do Ría do Burgo, cando el tiña prácticamente 7 anos. Tive a oportunidade este ano de conseguir un posto primeiro na selección galega. Xogou o seu primeiro campeonato coa selección galega en Campeonato de España e puido quedar a medalla de bronce, que encima o seu primeiro campeonato consigue medalla, é algo moi bonito de ver, a verdade. Agora se recibiu a chamada do CAR, onde irán os 70 mellores xogadores de España, e ali terá unha magnífica semana de tecnificación con traballo mañán e tarde tanto físico como na pista, traballos psicolóxicos, aspectos nutricionais. Bueno, a verdade que é unha semana que vai ser, eu penso que inolvidable para ele. Estarán os mellores adestradores nacionais, incluso o seleccionador nacional Jordi Rivera, Raúl Entre Ríos, que, bueno, a verdade que é unha experiencia única. Dentro do clube lle damos a enhoraboa a Teo, que o merece e que o disfrute, porque, como repito, é algo inolvidable a semana que vai estar aí. Pois seguro que lle servirá de moito no futuro. Alex Eijo, como sempre, moitísimas gracias por atender a chamada de Radio Culleredo. A vos, como sempre, un saúdo. Un saúdo, ata logo. Chao.